Hola. Hola, amigas e amigos do Grove, deste contorno fantástico. Escoitademe unha cousiña. Creo que coñecedesme. Sabedes ben quen son, verdade? Ese ser máxico que aparece polo Nadal. O señor apalpador nas terras do Courel. Apalpa barrigas nas terras de Ancares. Pandigueiro nas montañas de Ourense. E aparece porque era o que traía castañas asadas ás nenas e nenos que tiñan fame. Habíache moita fame. Tedes que saber que este país tivo moita fame, que mesmo tivo que emigrar. Entón, hoxe estou aquí, nas terras do Grove, neste fermoso ecosistema dunar. Tedes que proteger as dunas. Pero pa pedirvos un favor, non sei se me pode facer un favorciño este ano, que os agasallos sexan diferentes, sabedes. Eu quero que este ano agasalledes verbas, pero verbas inzadas de vida. Estou pensando, por exemplo, no teixo, na vidueira, no freixo, na fraga, na fervenza, no mar, na illa, no vento, na néboa. Quero que agasalledes todo iso que o defendades, porque gracias a iso teremos saúde e futuro. E como apalpador sempre digo outra cousa moi importante, Man na barriga, cada un na súa, movimento circular e decimos así: a palpa barriga son, a palpo a barriga camiña man e traio castañas asadas as nenas e nenos que comen san. Moita froita e verdura, moitas cereixas, ameixas, moitas mazás, limós, laranxas, moitos caldiños, moita sopa. E tamén moito conto, que vou vos contar un conto, de acordo. Inda que aquí, nesta contorno dunar, que ten moita importancia, non hai moitas árbores, e que no Grove tamén temos moitas árbores. Pois esta pode ser a historia. En principio éramos nós as árbores, ou eran as árbores elas, inda que eu son un pouco árbores, sempre o penso. E despois chegastes vos, bueno, os humanos apareceron por aquí. No principio conviviron. As árbores eran sombra, e vos poesía, como Rosalía. Pero algún humano esqueceu. Moitos esqueceron e ensuciáronos, hasta ensuciaron as praias, a lanzada, ensuciaron a illa da toxa, e hasta queimaron as árbores. E as árbores choraron, ata que unha neniña do Grove, ficou adormida debaixo dunha árbore. A árbore entrou no seu corazón. E cando espertou, aquela nena decidiu plantarse. E cando todos os nenas e nenos da contorna ollaron para ela, decidiron todos plantarse. Plantarse contra das injusticias, das violencias de xénero. Plantarse en contra dos lumes e do lixo, da contaminación. Porque ese tempo en que todos estaban plantados, chamámoslle Esperanza, que é o maior agasallo do mundo. Esperanza, e como non, a música e a esperanza sempre van xuntas, así que despídome con un poquinho de música das árbores, vale? Con este peitoque, fixemos que instrumento, de madeira de teixo, taxus bacata. Escoitade o meu desexo de Nadal, o meu agasallo material. Bo Nadal e feliz ano novo, tamén de parte do meu cabaliño de madeira de vidueiro, do señor Cabaliño Río Lor, que leva o nome do río da miña terra, do río do Courel. Bo Nadal, feliz ano novo, dende a palpadora, palpa barriga, os pandigueiros.